Esta é unha exposición que vai a tratar dunha travesía. Isaac pintou dos grandes cadros co tema da barca de Caronte. Nós o que fixemos é usar a barca de Caronte como unha alegoría desa travesía que fai Isaac desde a súa primeira profesión de pintor ata a súa profesión que é a de ceramista, diseñador industrial e, sobre todo, a de dinamizador cultural. O espectador que veña a ver esta exposición vai a levarse unha idea completa de toda a traxectoria vital de Isaac Díaz Pardo. A exposición consta de 5 partes. A primeira é a pintura de un pintor profesional de gran éxito. Hai un momento, a finais dos anos 40, que el deixa de pintar e se pasa á industria. A segunda parte é a cerámica, que en 1949 funda Cerámicas do Castro e se dedica de cheo ao tema da industria cerámica. A terceira sección da exposición é o encontro co exilio. En decembro do 55 fai unha exposición no Centro Galego de Bos Aires e ali toma contacto cos grandes intelectuais e artistas que estaban exiliados en América, en especial con Luis Seoane. A cuarta sección é o Laboratorio de Formas de Galicia, esa entidade que Isaac e Seoane montan para orientar teóricamente, filosóficamente, todos os empreendementos, tanto diseñísticos, como culturais, como industriais. A última sección da exposición vai a ser Sargadelos, é o culmen da obra industrial de Isaac, onde pon en práctica todas as súas teorías do deseño, que teña as características propias do país.